Señoras e señores, son as 6:33 minutos da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo no A Volta Esco Prato, xa saben que este é a cociña en directo na Televisión de Galicia. Nos estamos encantados de acompañalos todas as tardes da semana repartindo cartiños. E, por certo, xa saben que poden seguirnos nas nosas redes sociais, que temos Facebook, temos TikTok e temos Instagram. E cada vez sodes máis os que subides aí as receitas, así que estamos encantadísimos de tervos aí do outro lado sempre da pantalla e tamén nos móviles e demais plataformas. Señoras e señores, sempre decimos que as receitas son cousa vosa, pero os cociñeiros, como sempre, xos poñemos nós atención, porque hoxe temos a Xulio e a Xoán que a Meixeiras. Un aplauso para eles. Vamos. Bueno. Pasou o día, pasou a romería, Xulio estivo fora, estivo incomunicado, sin móvil, pero recuperou a comunicación. Sí. E que tal? Pues a verdad e que... as chamadas, WhatsApp, de todo, non? No, que me atendeu a miña muller. Atendeu, ben? Sí. Vale, perfecto. Perfectamente. E hoxe contamos co único, inigualable, seguro que o coñecen da Televisión de Galicia, moitos anos no está chevo, ademais de que, bueno, é todo un artista da cociña. Temos con nós, un aplauso, por favor, a Xoán que a Meixeiras. Moito gracias. Maravilla. Xoán, que tal, como estás? Ben, unha cociña sempre está ben. Xa... Dame lume, dame unha tixola, es un o rei do mambo. Ti crees que hoxe aquí van voar coitelos entre vos ou... Non, eu creo que hai unha clara ventaxa. Eu diría máis. Non é pa tanto. Diría máis, eu creo que hai unha clara superioridade, non? Bueno, a ver, podríamos decir. Cuidado, teño un respeto. Teño respeto, non? Sí, sí, sí. Bueno, non que teñas tanto, non? En estes momentos, ahora me subo para arriba. Ahora subes, sí, non é fallo. Xa perdo todo. Bueno, pois, señores, señores, seguro que saben que estamos en datas especiais, en datas do Antroido, que se chegou o Antroido, imos ver que cociñamos hoxe, imos ver que trae Eliana, de Viana do Bolo. Son Eliana, de Cunxeiro, Viana do Bolo, e vouvos a contar a miña receta favorita. É unha receta de androlla. Eu fago a asada, o forno. Poño nunha bandeixa, un pouquiño de auga, poño as androllas, poño a fuego moi forte durante 10 minutos, despois máis ou menos 45 minutos, unha hora, dependendo do grosor da androlla, poño a fuego lento. Unha vez que está feita, cunhas pataquiñas, unhos grelos e un exquisito manxar. Espero que vos guste. Pero, por favor, Eliana, por favor, como non nos vai gustar a androlla, malo botelo, eh? Por favor, onde crees que estamos? Estamos na Televisión de Galicia, aquí todo eso vamos, todos os días entro pola porta do plató, hai androllas tirándonos á cara, e botelos de todo o que hai aquí en Galicia, entendedes? É así. Desayunamos, parte da androlla. Que chegaron a ti para comer hoxe? Androlla. Androlla. É de merenda? É de merenda? Androlla. É que vai cear hoxe? Hoxe estaría androlla. Bueno, están vendo aquí a androlla, que é isto que temos aquí estirado, e tamén temos o botelo, que é isto de aquí. Vale, para a xente que non saiba o que é, a diferencia é evidente, porque o botelo é como máis grande, non? Sí. Máis grande, redondo, e a androlla, pois é como un chourizo xigante, por dicirlo así. Xulio Mato, a ver, que vas cociñar ti? Pois eu vou facer algo moi parecido a Eliana. E vas pero facer? Co botelo. Oh! Con este botelo. Por que? Porque... Gústeche máis o botelo? Porque, non, non teño... Non tens preferencia. Non, pero por facelo diferente. Vale, perfecto. Porque así é máis difícil que me gane. Ah, se facemos o mismo... Sin atractivo, igual, un bote de asado, cuidado. Claro, ele quere darlle o seu toque, non? Claro, lógico, eu tamén teño a mí. Eu vou asar no forno. Ah, vai asar o forno? Sí, vou facer asado o viño tinto. Moi ben. Penso que vai... Pedazo botelo, eh? Pedazo botelo. Non, pois non é moi grande, aí nos... Non é máis grande, pero quer dicir, ten bo aspecto, velo bonito, non? Sí, está curadinho, recende moi ben. A ver, ah, sí. Uau, que ben recende. E o noso queridísimo Xoán que a Meixeiras, que vai facer? Eu vou facer un arroz que vas flipar. En serio? Sí, xa verás, un arroz, además vai meter un pouco de... Non sei se un se outro, un pouquinho de... Bueno, de repolo. De repolo. En cru, no arroz. En cru? En cru, sí, nada de cocido. Porque esta receita, a ver, tende a súa historia, porque sí que pode ser de reciclaxe, pero eu subino a un nivel superior, entonces cocino a androlla a propósito, nun caldo especial. Xa fixeches a androlla, te valo facer con androlla, xa ven preparada, pero ti xa ves con todo por diante. Eu teño, vamos, é un agilucho. E caldo de androlla tamén. Caldo de androlla con algo máis. Bueno, maravilla, pois chegou o momento de cociñar, no A Volta Esco Prato, señores, señores, eu marcho con... Xulio Mato, cando queira, Xoán, que todo te va adiante. A ver, Xulio. Ve un pouco subidito, Xoán, que, ostras. Eu veixo moi motivado. Sí, sí, sí. Veixo moi motivado. A mí está me achantando. Máis que a ti, que normalmente aquí ves ti sempre... Sí, bueno, aquí o primeiro que fala é o... Bueno, pois mira.
O primeiro que fala e quedaxe, dices, veña, vamos a O primeiro que fala é o que máis manda. Vale, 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 bueno, pues veña. Un poquinho de papel de aluminio e poñemos no medio o botelo, vale? Vale. E vamos a botar como medio vaso de viño tinto. Claro, vamos a ver, se alguén na casa nunca cociñou o botelo... Se alguén na casa non quere viño tinto, pode botar agua. Ah, vale, vale, con agua tamén. Non, pero digo, se alguén na casa non cociñou o botelo, perdemos o medo, non? Claro. Perdemos o medo de algo, si xa non é difícil... Medo non se pode ter... Para empezar, é un embutido que en certas zonas de Galicia non se coñece moito, pero en outras leva moitísimos anos facendo. Moi ben. Entón, pois é algo que está comprobadísimo que é unha exquisitez. Entón, non lle teña de medo, e pódese cocer, pódese asar, pódese facer en arroz, como vai facer Xoanqui. Bueno, bueno, vamos maneras. De todo. Entón, vámoslo tapar, vale? Perfecto. E vamos intentar sellalo o máis posible, e vamos entón, meter... Entón, telo que selar no papel de aluminio o máximo que poides, Eso non? Eso é, sí. Pechalo de todo. Para que o vapor nos axude a que coza. Vale, vale. Vale. E canto tempo ten que estar, máis Ten que botar a 180 graus, dependendo do tamaño este que será de aproximadamente un kilo, unha hora e media. Vale, se fose máis grande... O ideal sería poder facer isto e poñelo encima dunha parrilla que se fora facendo... O sea, na grella, tes debaixo a brasa, e na grella polo... E que se vaya facendo lentamente. Pero iso xa moi profesional. Claro. Que pasa? Que con iso imos conseguir un poquinho de sabor de fume, pero este botelo xa está fumado. Claro. Entón, non temos problema. Vale, entón, iría así, e despois vou preparar tamén unhas pataquiñas, que tamén as vou estirar aquí, e vámonas meter a asar o mismo, a 180 grados, hasta que estean. O sea, o teu prato de hoxe vai todo ao forno. Non, vai todo ao forno, así, pero vou acompañar cunha ensalada, porque ao final o botelo, como todo embutido, ten unha parte grasa importante. Ajá. Entón vámoslo suavizar cunha ensaladinha de repolo. Perfecto, por certo, a xente que está na casa xa sabe que pode chamar ou a Voltas co Prato, vai aparecer aí o teléfono nas súas pantallas. Chamade, por favor, e contádenos como cociñades vos o botelo e recordade que imos repartir cartos. 50 euros dunha vez? E 50 de hoxe. Exactamente, os cartos non a Voltas co Prato. Veña, vamos ao forno. Vamos alá. Vamos alá, entón vamos a meter aquí o botelo. Dixete, hai que baixalo un pouco. Sí. A mellor sí, Sí, está moi alta a rejilla. Vale a meter ti? Sí, non? Bueno, moi ben, xa ganaste o día. Aí está, mira que traballador estou, Bichis. Agora metemos aquí as patequiñas para que asen tamén. Hora e media, Hora e media, 180 minutos. O botelo. O botelo, as patacas non. As patacas deste tamaño en media hora estarían. En media horiña. Bueno, se nunca cociñastes botelo, tamén temos androlla, Oxe, androlla que está facendo? O noso queridísimo Xoanqui e Meixeiras. Vamos con él, veña, vamos alá. Xoanqui, que? Ui, vai. Xa aí petando, Anda a tope, Ando a tope. Se anda, taca. Vale, ves a gañar, aquí xa tes aquí o sofritiño, non? O rustrido xa. O rustridiño dunha cebola e un pemento moi picadiño, cotemos que le... Un pouquinho de tempo de máis, a mellor se falo de 20 minutos, media hora e dándolle e tal. Dándolle. Vamos a acelerar un pouco. Botamos un chisquiño de sal para que suda a cebola. Perfecto. Isto é un clásico. É dicir, vamos a empezar polo clásico. Aquí porque vamos facer agora rápido, estamos cociñando en directo, sempre dicimos, é moi difícil. É moito lume. É moito lume, pero si podes na casa... Si podes na casa, despaciño. Vale. Despaciño, pos a Televisión de Galicia, pos a ver e tal, non sei que... Mentre ves outra receita do Voltas co Prato... Efectivamente. Estás dando aí, moi ben, Joaquín, moi ben. Entón, importante isto, que vai suando, non? Vai suando, pouquinho a pouco, pouquinho a pouco. Despois, cando este, xa lle botamos o resto de ingredientes, que é un pouquinho de tomate, un pouquinho de ñora, e un pouquinho de pemento. Por que che gustan esos ingredientes? Gústame porque potencia, dá calor, dá color, dá sabor. É un clásico. Gústache os... Ti non sabes que nosotros temos unha memoria, unha memoria gustativa. Ah, pois dando voltas o este. Dalle caña aí. Sí. Mentres... É dicir, é a garantía de que vais a ver ben. Porque está recollida esa memoria prácticamente en toda Galicia. Temos identificado o pemento. Claro. Temos identificado a cebola, o allo. O sofrito creo que o temos moi grabado. Efectivamente. Moi grabado. Moi grabado. Calquer tipo de sofrito porque utilizamos moito aquí. Efectivamente. E aquí vou facer, estou relando un queixo. Bueno, dous queixos. Vale. Porque vamos facer unha torradiña. Con ese queixo vamos a metelo aí na tixola, tamén pouquinho a pouco, e vamos sacar unha especie de tella, vai quedar crocante e queda moi rico. Con eso vamos a salgar. Arroz con androlla e unha tella de dous queixos por Xoanqui e Meixeiras. Eu creo que chegou o momento... Queixo galego. Queixo galego, 100%. Senón non vale. Senón non vale. Moito sal. Da igual o queixo. É así. Hai que chamar a convidada de hoxe a ver que lle parece o que estamos facendo a Eliana de Viana do Bolo. Un aplauso para ela. Que tal, Eliana? Como estás? Pois moi ben, e aquí a recendo, que madre mía. Entrar neste plató é moi peligroso. É moi perigoso, porque toda a xente entra como así, sabes? Como
A que cheira, a que cheira, a que cheira. Que ule... Ademais, é que... Eu isto non sei que vou facer, porque... Ele escolleu o botelo sí, forro, como claro. Un dos meus favoritos. Sí. É claro, a androlla é de Viana. Vale, pois digo eu. Entón, vale, non sei donde... Por que comezamos? Androlla ou botelo, que queres? Non sei, non sei. Non sabes, vamos, pois veña, vamos a androlla que é a túa, non é de Viana. De Viana, de Viana. Non vamos meternos en problemas localistas, porque xa sabes que a comida hai moitos problemas localistas en Galicia. Pero a festa da androlla é de Viana perfecto. Do Bolo. Perfecto, eu non digo nada. Viana do Bolo. Non, que chamen os afectados. Se hai unha asociación de afectados pola androlla de Viana do Bolo, por favor, chamade ao Voltas co Prato que queremos saber. Si, sí, non, hai seguro unha asociación de afectados. De comer. Veña, que che vamos a explicar. Xoanqui, contalle como vas facer ti a tú androlla. Ben, non pode faltar o sofrito, pero despois, claro, porque normalmente cos arroces úsase as sobras, non? De feito, hai xente que fai que sobre esa androlla para o día siguiente facer ou dous días despois. O cocido. Eu fixen a propósito. Entón, fixen un caldo, en este caldo metei un pouquinho de espiñazo e máis metí un pouquinho de tenreira para subir o sabor. Claro, é que o caldo nun arroz... É básico. Claro, entón, para o arroz, caldo e sofrito. Caldo e sofrito. Sempre. E aproveitei a hora de cocción da androlla para cocer estos osos tamén e sacar este caldo. Amigo, espectacular. Ese caldo, con ese alume. Mira, vouche dicir unha cousa, Xoanqui. Non repartimos cartos neste programa, pero se poidésemos sortear ese caldo, habería moita xente en Galicia que agora mesmo chamaría por ese caldo ou non. Mira, non se este plato que fai el, solemos facer cas sobras do cocido. Casobras que vos queda claro, cocido. Claro, non cocido, poñemos androlla. Un cocido claro, sen androlla claro, non é cocido, alá. Claro, claro. Entón, claro, cando sobra androlla do cocido, facemos precisamente ten que estar riquísimo. Co caldiño do cocido, os cachiños de androlla, incluso os garbanzos, un cachiño de repolo, e aí facemos bueno, asado. Bueno, ollo que... Xoanqui está abrindo unha androlla. Estou abrindo. Hai algún truco? Para abrir un truco, para abrir. Que non sabes o que pasa, que poñemos todo na mesa co caldo, que sobra xa está ver. Xa, do día anterior, ademais. A ver. Aquí, claro, pillas oso. Mira, androlla, se me permites. Por favor. Teño as mans limpas. Por favor. A ver. ¡Hala! ¡Androlla! ¡Xa está! ¡Androlla! Por favor, Galicia. ¡Androlla, ten oso! Por favor, androlla ten restos de costela, entón de abrila, ven. Restos no, androlla ten costela. Acábanos de dar unha masterclass. Mi madre, claro, que con esta xente de un respeto. Vamos ver o que lle fai ao botelo, porque agora xa teño a ver que lle fai ao botelo. Vamos aquí xinta, Xulio. Xulio, contalle. O botelo xa teño aquí. Mira, teño aquí con un poquinho de viño, e tapadinho con papel de aluminio. Ti decías, está asando, ti decías que a androlla lle dabas como 45 minutos, unha hora. Máis menos. Este, como non é excesivamente grande, vamos lle dar unha horiña e media. Non sei, este chamamos de pigureiro ali. Pigureiro? Ah, pois mira, non sabía. Porque o botelo é o do estómago e este é o do cego. Pigureiro, o sea, Galicia é... O sea, Galicia... É que ali o botelo non chamamos de outra cousa. Como non vou estar enamorado de Galicia si só para definir o botelo temos 14 nomes ou 15. Para a chuvia non sei cantos centros, o sea, é unha maravilla isto. Conte, Xulio, con que vas a acompañar? Mira, pues porque mira, vas a facer un salteado, non? Vou acompañar cunha... Non, unha salteado non, unha ensalada. Unha ensalada, perdón. Vou facer unha ensalada, igual che sona a famosa coleslau, que é unha ensalada de col que fan os alemáns, todo eso, pero nos vimos a facer con repolo. E, como non temos tempo, en lugar de deixala macerar no seu aliño, o que vamos a facer é escocela un pouquiño pa que se nos poña un pouquiño tenra, pero só un pouquiño, porque ten que estar prácticamente cruda. Aquí teño cebola, cebolleta e cenoria. Perfecto. E agora voulle dar unha escaldiña tamén ao repolo. Para xa preparalo todo. Bueno, para xa preparalo todo. Eliana, vouche pedir que te sentes na zona de sufridores e despois chamamos tú outra vez. Vale? Un aplauso para Eliana, por favor, que está connosco na Voltas co Prato. Que maravilla, xente de Viana do Bolo, claro que sí. Androlla maravillosa. A ver quen quere falar con nos deste tema. A ver quen quere falar con nos. Medo me dá. Igual é José Antonio. Igual é o sogro outra vez. Xa non sei, eh? Hola, Paqui, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. De Viana do Bolo? De Viana do Bolo. Vale, directamente, así, veña. ¿Botelo ou androlla? Uf.
Eu casi que me quedo candrolla. Quedas candrolla, non? Saltou a noticia, ninguén o esperaba, eh? Ninguén o esperaba que quedaras candrolla, eh? Que ben se me está moñendo, eh? Que ben se me está... No, pensei que ias quedar co queixo de Arzúa, a verdad, eh? Ah, que sí, tamén me quedo. Pero non, é que para nos, como decía Liana, hai que o botelo e o estómago. Non é... Xa, imagino. Bueno, que tuvestes a festa e agora supoño que encarades tamén o entroido con moitísima androlla por aí. Sí, temos a festa ahora, o día 18, 19 de febreiro, xa non sei, é o domingo. Bueno, estades a tope, bueno, pois disfrutade moitísimo, é un bico enorme, gracias por chamar, vale? Veña, chao. Veña, chao, chao. Chao. Chao, chao. Quen pensaba, quen contaba con sí, que iba a falar de Android? Quen contaba que eso nos iba a chamar Botelo? Xa, ali. Sí. Pero en outro sitio sí, é que é curioso. Bueno, claro. Bueno, seguimos bueno, mira, con esta ensalada, vale, que está facendo. E agora, aquí hai outro produto que estamos acostumbrados a oír falar da crema agria. Sona sí, che, claro. Cada vez máis. Claro, vale. Sí. Entón, é un produto que moitas veces non atopamos. Entón, como podemos sustituir para calquera receta? Neste caso, é parte do aliño. Ajá. Un poquinho de nata líquida, a poder ser para montar, que ten máis materia grasa. Vale. E un chorriño de limón. Eu xa botei hai uns minutos, e como ves, xa empeza a espesar por aí. Nata líquida é un chorro de limón. É un chorro de limón. E agora, isto, se o deixáramos como media hora, conseguiríamos unha textura como de yogur. Pero non temos ese tempo. Entón, o que vamos a facer é, isto que empezou a cortar, vámoslo batir ben, e vamos a conseguir que empeza a espesar, ves? Sí. Ves como empeza a espesar? Sí. Entón, o sabor que vamos a conseguir é esa crema agria. Perfecto. É parte pues, do aliño. Entón, pues ti vai batendo que lle vou contar a Galicia 4 cousiñas, vale? Do Botelo e da Androlla, a ver se si non me meto en problemas. Porque Botelo máis Androlla son, xunto co chourizo, chanfaina e salchichón, os embutidos galegos por antonomasia, xa sabemos. E si, os que hoxe tratamos son seguramente os máis contundentes, propios das terras máis frías da Galicia Oriental. E agora que chego ao entroido, é o seu momento. Como sabedes, as androllas feitas coa tripa gorda do porco son, polo xeral, algo máis pequenas ca o botelo, e ambos produtos contan con indicación xeográfica protexida, cousa importante, xa que con isto garántese a súa calidade e o seu sabor. Pero se queredes falar con auténticos expertos, ide ata a Fonsagrada, a Pobra de Trives ou o Barco de Valdeorras, donde, por certo, acaban de celebrar a festa do botelo. E se falamos de androllas, non esquezades pasar por Navia de Suarna ou por Viana do Bolo, eh? Aproveitade que chega o entroido e a tradición invita aos excesos cárnicos e, se podedes, probade unha das nosas receitas que sempre están maravillosamente ben feitas e hoxe con Xoán Quemixeiras e con Xulio Mato. Xulio, mira o que acaba de soar. Mira. Ah, eso son as minhas patacas. Ah, máis é televisiva, eh? Mira, hora e media televisiva. No, isto é unha hora que son as patacas. Ah, as patacas son unha hora, perdón. Eso é. O botelo ainda lle faltar. O botelo ainda lle queda. Claro. Un pouco de maxe foi, nada máis. Non foi moita maxe. Bueno, entón, agora, que vamos a hacer con isto? Vámoslas a abrir, xa as fixemos algunha vez así. Sí. Vámoslas a escachar un pouquinho, están as aliñas. Isto xa fixemos algunha vez no programa, está moi ben. Está moi ben. É super chulo e quedan super ricas as patacas así. Sobre todo son super ricas e son super sanas porque nin fritimos con tanta grasa. E salímonos un pouco da tradición de cocelas. Están moi boas, pero bueno, por irlas facendo de alguma maneira. Pero quedan moi chulo, eh? Quedan moi ben e moi ricas. Que vamos a facer con isto? Despois xa sigo, pero así explico e che deixo seguir. Un poquinho de sal. Ajá. Vamos a poñer un poquinho de manteiga para axudar a gratiñar. Que raro, eh? Sí. Xa levabas moito tempo ti sin utilizar a manteiga, non? Oye, como eres, Cañota? Canto tempo levabas? Pues claro, porque as patacas teñen que volver ao forno. Isto, pa que nos axuda, Cañotas? A que nos axuda a manteiga? Pa que gratiñe por encima. Claro. Xo sei. É porque van ir á grella, é así. Claro, van volver. Estas patacas tamén se poden facer con papel de aluminio na brasa, eh? O sea, igual que facemos o botelo, tamén podemos facer a... Mira, vamos facer unha cousa. Vamos repartir cartiños, eu creo. Home. Chegou o momento de repartir cartos. Veña, vamos alá coa primeira pregunta de concurso, 50 euros en xogo. Con que asa, Xulio, o botelo ao forno? Con viño tinto. Con que? Con viño tinto. Con viño? Tinto. Non será branco? Tinto. Ah, é tinto, vale. 664-483-419, o teléfono da Voltas co Prato, por favor, chamade, porque hai 50 euros en xogo. Tinto. Non, hoxe non repartimos o caldo de Xoán. No, eso queda para... 50 euros, sí. Eu penso que co caldo de Xoán que ainda compramos. O sea, cos 50 euros compramos ben caldo de Xoán. Compramos o caldo, Xoán, por 50 euros. Xoán, que? 50, veña. 50 euros. Para 52, tío. 50 euros. Xa sabes que teño que dar dinero. Como vai o sistema? Pois explico, mira, xa teño o rustrido feito. Xa llevo teño un pouquinho de pemento, que xa comentaba antes, añora e demais. Entón, agora, en crudo,
botei o repolo e a androia que xa está cocida. Porque dicías que a túa receita iba a levar repolo un cru. O sea, vale, era unha das cousas. Claro, é das cousas que non usamos na sobra para facelo arroz, vale. Senón si que habría unha sobrecoción importante. Vale. Pero así queda perfecto. Que boa pinta e que ben entón, a recende. Agora, claro... A recende moi, moi ben. E xa lle saca os arumes con este pequeno, sí. Que pequeno golpe de calor que se lle dá sin auga. Sacamos, non ves que empreza a brandecer, ademais. Sí, sí, sí. Agora, para adentro, co arroz. E vale. Llevamos unha voltiña tamén. Mira, Xulio, vale ter complicadísimo, bomba, con este arroz. Bomba, Xulio. Arroz, digo. Vale ter moi difícil, Sí, sí, crees? Sí. Claro, sí, sí. Bomba, mira. Sin bomba, así de repente, a mí me vai a pensar, Xulio. No, arroz no. Bomba, digo. Arroz bomba, Xulio. Ah, vale, tempo, vale. Arroz bomba, No. Nin, vale. Nin con bomba, nin con petardo, xa. Sí, te lo moi complicado. Vale. Entón, agora entendo que unha vez que o texto deixa arroz misturado... Bomba. Arroz bomba. Sí. Importante. Vale. Collíchelo. Sí, arroz bomba. É o que hai que utilizar, arroz bomba. Vale. O largo non. O largo non, arroz bomba. O largo. Digo que unha vez que o texto do ben mesturadiño é cando se empeza a pedir caldo, non? Agora non, ah, está. Sí, onde está ese caldiño? Ves, está que así como un pouco empeza a secar, entón está allí. Xoanqui, o teu caldo. Aí está. Que vale cartos. Vale cartos, Ahí está. Vamos a repartir cartos a ver quen está do outro lado do fío telefónico. Hola, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Pepe de Meis. Pepe de Meis, que sí. Tal? Como estás, Pepe? Eu estou moi ben, a ti te deixo precioso. Oh, moitas gracias, Pepe. De verdad. Que ilusión me acabo de dir iso que me das. Oíche o que me dís. Oíches, Pepe, eres máis de androia, de botelo? Eu son das dúas cousas. Xa, a ti dache igual, non? Sí, é co tal de comer. Aí está, far ben. Pois mira, Pepe, eu quero darche 50 euros e non che podo mandar o caldo de Xoanqui. Pero 50 euros, sí. Bueno. Vamos a la veña. Con que asa Xulio o botelo no forno? Con que? Asa Xulio o botelo no forno. Arroz. Bomba. Mira. Con que? Con que? Arroz bomba. No, Pepe, non che podo dar os 50 euros. Con viño tinto. Con viño tinto. Sí que o teño aquí. Como que o tens aquí? Non o tens? No, claro que non teño, porque mandou-me a túa compañeira sacar o volumen. Ah. E non pude escoitalo. Claro, xa, é que xa dixemos fai un cacho. Non me contes películas, Pepe. Non me mintas, Mándoche un bico grande. Oiches. Mándoche un bico grande, chama outro día a ver se podemos dar os 50 euros, vale? Igualmente. Veña, un bico enorme. Chao. Veña, igualmente. Chao. Veña, chao. Bueno, Xoanqui, avanzando xa aí, avanzando con isto. Sí, mira, xa que teía a tella, Hola, a tella. Ese poñelo aí, poñelo nun sitio por facelo así, A tella, fixádevos a tella que chula, Eso non ten nada, fillo. Pero mola, porque parece como de queixo e tixola, non ten nada máis. Ou forno incluso. O forno. O mellor metes no forno tamén o podes facer, pero a tixola é moi sinxela. Pero queda moi bonita. Queda moi sinxelo, moi chulo, moi crocante. E dous queixos. Dous queixos. Galegos. Por suposto, que senón non te sale, xa te digo agora. Bueno, pois, oiches. Queixo que queiras, Tens que ir rematando porque vou falar co público, acaba o programa, esas cousas, xa sabes. Nada, xa teño, xa estou rostrido. Marcho, vai mangao este home. Ti como vas, Xulio? Ben, estou xa remexendo a liña da salada. Todo preparado? Todo. Pois veña, vamos falar co público. Veña, primeiro vamos falar con Eliana, que está aquí, a convidada de hoxe. Hola, que tal a todos e a todas? Benvidos ao programa, benvidas. Vamos a ver que nos di Eliana, que non sei como está vendo, ela que é tanto de androia, máis que de botelo, non sei como estás vendo o botelo de Xulio. Ora, vexo ben, Vexo ben? Máis que ver, ulo. Ah, ule ben. Moi ben, moi ben. Ti imagina que dirían, en Viana, se agora de repente diste, oh, pois mira que rico estaba o botelo de Xulio respecto a androia. Pero que en Viana tamén somos botelo, Tamén. Tamén. En Viana nos vai de todo. Vale, gostou. Vale-nos todo. Sí. Que comer e juerga. Sí. Ali tamén tes marisco a rabiar, verdad? De cortello. De cortello. Nada. Sí. De feito, está marisco de cortello. Pois logo. Sí. Mira, cal das dúas receitas dirías ti que che chama máis a atención? Que é máis distinto do que estás ti habituado ou que comes menos? Home, de Xulio. O de Xulio. Claro, xa que en sí que é verdad que, bueno, é unha receita parecida ao que nos facemos. Moi ben, o sea que é algo que vos comedes sempre cando reutilizades, non? Despois do cocido. Para, teño que marchar, porque está o forno, e se o forno chama do botelo, temos que marchar. Un aplauso para o público que temos hoxe aquí no Voltas co Prato. Vamos alá. É que se perdo este momento,
xa o programa non é o mismo. Fichámonos. Claro. Aí vai. O botelo fora. Hora e media. Como dixemos... Botelo asado con viño tinto. Era con viño tinto, Pepe. Era con viño tinto, Pepe. Vale. Era a resposta. Aí está. Ai. Vale, ves? Bueno. A súa grasa. Buah. É a recende de maravilla, eh? Buah. Aí vai. Ai. Bueno, pois creo que hoxe non lle vamos dar nada de probar ao público. Agora vamos abrir como faría a Eliana. Hoxe non sei por qué. Aí está. Mira. Mira como aprendeu, cociño, eh? Ves. Dixo a Eliana que era así e era boa, ves? Home, claro, eu xa fixen como dixo ela, non vai a ser. Sí. Ti é por gañar. Home, claro. A ese pensas que veño a xogar. Non, xa. Que pasada. Mira, entón isto... Que pasada. Isto xolo, xa, é que xa solo cocido co repolo, é unha maravilla. É bueno, como fixen eu máis, claro. Xulio, é que non che podo dicir nada, pero moitas veces decimos, no, que rico que fixo Xulio e tal, e non sei canto. Sí, pero é que o produto hoxe tamén. Claro. O produto de hoxe, co que está facendo Xulio, como vai quedar este prato, eh? Isto riquísimo, xa verás. Pua! Xa verás, despois tens que probarlo, eh? Non valen presas, eh? Non te preocupes, eh? E non probar. E agora temos as pataquiñas. Mira. Que, bueno, podían dorar un pouquinho máis, pero van a estar buenazas igual, xa verás. Ajá. Agora colocamos por aquí. As patacas, recordemos que primeiro son e despois puxes un pouco de manteiga por riba, meteunas na grella. A mí gustan máis douradas, pero bueno, hai moita xente seguro que así. Que delicia. Que delicia. Vamos, mira, ainda nos colle un poquinho máis de botelo. Vou ir xunta a Xoanqui. Xoanqui está como está o seu arroz, porque agora sí que as pernas de Xoanqui teñen que estar un pouco nerviosas. Non sei eu. Eu estou, neno, eu teño arroz ao punto. Tal. Aquí o que fixen foi coller un pouquinho de botelo, trocedilo, e pasalo tamén. Entón facemos un crocante de botelo. Entre o crocante de botelo... perdón, da androlla. Non pasa nada, ahora, non pasa nada. Xa quería o botelo. Xa quería o botelo. Mira. Por un lado temos arroz con androlla e por outro lado temos o botelo. Pon aí eso, por favor. Xoanqui, vai emplatando. Vai emplatando, sí. Vai emplatando porque vamos facer a segunda pregunta de concurso. 50 euros en xogo. Con que embutido cociña Xoanqui o seu arroz? Con que embutido, Xoanqui? Con androlla. Con qué? Con androlla. 50 euros en xogo. Por favor, decidio ben, eh? 664-483-419, o teléfono da Voltas co Prato. E chegou o momento de levantar a Eliana de Viana do Bolo. Un aplauso para ela, por favor. Como está hoxe o asunto, eh? Ven comigo, por favor, Eliana, vente comigo. Mira. Mira como se están axudando, porque claro, os pratos de hoxe... Non é, apunta aquí, por favor. Non é unha tontería, eh, Eliana? Non é tontería o que vas probar hoxe, eh? Non é parvada ninguna, por favor. Por favor, vai probando xa o de Xulio Mato. E por outro lado temos ese arroz que está acabando de pintar o noso queridísimo Xoanqui Meixeiras. Vamos alá. Uf. Olga de Valdoviño, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Como estás? Que boa pinta ten eso que te desei, Dios mío. Xos, tú oíches, estou sufrindo eu, vou no probar cando acabo o programa, así que imagina. Ai, pode... Mandásme un paquete para Valdoviño. Oxe non vai ser o día de que mande moita cousa, eh? Oxe non vai ser, bueno, pois pues, como é Dios, vos aproveite, meu santo. Pero o mellor 50 euros sí que levas, eh, Olga? Veña, vamos alá. Con que embutido cociña Xoanqui o seu arroz? Androlla. Correcto, 50 euros. Muy bien, un aplauso. Maravilla. Muchísimas gracias por llamar. Sois muy amables. Nada, un placer que nos veas. Un bico enorme. Todos los días. No faltaré otra cosa, pero vosotros no os puedo olvidar, ¿eh? Muchas gracias. Un bico enorme. Chao. Mucha suerte. Chao. Estoy nervioso, ¿eh? Uf, espera. Dade más maus, por favor, dade más maus. Porque a tella de Xoanqui foi espectacular también, pero Eliana tenme que decir... Quen gaña o a Voltas co Prato do día de hoxe? Gustarme moitos dous, eh? Xa, pero... Porque, bueno, son distintos. Vale, pero... Pero eu creo que hoxe vou me quedar co botelo. Anda. ¡Xulio Mato! Saltou a noticia, eh? Saltou a noticia! Pero androlla é de Viana do Bolo. Moitísimas grazas por vir. Pasáchelo ben. A vos, moi ben. Nos encantadísimos de que estiveras Xoanqui Meixeiras. Todo un placer, vente cando queiras, vale? Por suposto. Esta é a túa casa. Señoras, señores, nos marchamos. Lembren que quedan agora coa actualidade, quedan con Hora Galega. Chao. Hasta mañá.